Las jornadas audiovisuais da diversidade se estrenan en el marco desta edición del Festival de Cine con el objetivo de abrir un espacio para que sean los propios colectivos de inmigrantes los que se den a conocer a través de la proyección de trabajos audiovisuales, pero también a través de sus propias experiencias personales en su afán por integrarse na sociedade ourensana. A súa fundamental misión que é mostrar películas que reflexen a vida, que reflexen as pasións, as emocións, as ambicións dos distintos povos do mundo, neste festival que escolleu como lema a diversidade, encontrou que tamén aquí en Ourense, como en Galicia, pois evidentemente temos moitos colectivos de emigrantes que viven connosco, que conviven connosco, de moitas outras culturas que tamén nos son interesantes e queridas. 4 inmigrantes estuvieron hoy presentes en la presentación de estas jornadas para dar a conocer su historia. Por su parte, el teniente alcalde Alexandre Sánchez Vidal quiso mandar un mensaje de apoyo a los 4.000 inmigrantes censados en el municipio ourensano. Nun momento de crise mundial, as solucións non pasan, máis ben son as causas, non pasan pola xenofobia, pola discriminación dos traballadores, non pasan polo racismo, non pasan por coartar o dereito das persoas a buscar o seu traballo nasqueles sitios onde os precisen e onde sexan benvidos para construir entre todos, para construirmos unha humanidade millor, un mundo onde todos podamos traballar e vivir con humanidade, non? E isto é unha mensaxe política básica que queremos emitir dende o Consorcio. Los responsables del festival hicieron hoy entrega de 250 invitaciones a proyecciones a diferentes ONGs para que puedan repartirlas entre el colectivo de inmigrantes. Además, muchas de estas asociaciones aprovecharon el marco del festival para dar a conocer sus actividades.